210.000 euros. Esa é a cifra anual que o Concello destina para a xestión dos comedores escolares. E esa é a cantidade que o Edil de Educación, Tino Fernández, comprometeuse a aumentar tras a reunión que mantivo cos voceiros da Federación de Asociación de Nais e Pais de Alumnos. Hai que incrementalas. Non sabemos aínda canto, porque evidentemente é unha cuestión de números e hai que ser moi precavido, moi prudente con estas cousas, pero si é certo que de algún xeito hai que, polo menos, axustalo á realidade. Ese é un convenio que leva sin ningún tipo de revalorización desde o ano 2014. Por lo tanto, hai que buscar unha fórmula e un xeito de que todos nos sintamos cómodos con ese convenio. E, evidentemente, unha das reivindicacións da FAMPA é unha revalorización, unha aposta ao día da cantidade, e neso estamos traballando, pero tampouco atisbo que aí vayamos a ter maiores problemas. Tino Fernández recorda que o último convenio que se asinou data do ano 2014 e, polo tanto, esta é a última prórroga posible do acordo actual. As dúas partes entendemos que é unha boa fórmula que nos permite sacar adiante temas importantes en Pontevedra e estamos evidentemente pola labor de sacar adiante un novo convenio. A partir de agora quedamos xa emplazados para ter reunións xa máis profundas, máis para falar de temas específicos do convenio e non atisbo ninguna dificultade, non? Únicamente que evidentemente les defenden os seus intereses, nós defendemos os intereses do Concello e haberá que buscar un punto de equilibrio que seguro que vamos a topar. O convenio actual caduca o 31 de decembro, polo que o Concello non quere perder máis tempo para solventar as necesidades da FAMPA. Non temos moito tempo, non? Temos que apurar un pouco, non? Pero, bueno, dado que hai boa vontade por ambas partes, creo que non vai haber maior problema. A Concellería de Educación asegurou que estas conversas coa FAMPA terán continuidade durante as vindeiras semanas, co único obxectivo de pechar un convenio para o conxunto da comunidade educativa.